Bueno, xa sabedes como é a vida de artista. Ti se vas a Valga e preguntas por que andas, non te fíes de todo. Ahora tiven que pechar para vir para aquí. Estamos aquí porque... por Marigaila. A xente en xeral é bastante molesta. Chámame Migueliño, Migueliño Padronés. Evidentemente son de Padrón. Gustaríame montar o meu propio estudio de tatuaxes. Pareceme que é máis interesante que primeiro vos coñezades a vos mesmos. Habitantes da casa, por favor, prestade atención. O xeito de entrar na obra de Valle Inclán, ou por decirlo de alguma maneira, o proceso de adaptación que fixemos, creo que se podría definir, non sei, como un proceso Frankenstein. É dicir, nos enfrentamos desde o principio coa idea de traer a historia á actualidade, de maneira que lle pudese chegar a un espectador non habitual de teatro, que esta historia lle pudera tocar se a ve feita en riba dun escenario. É un reality, o que queremos provocar no espectador é que teña esta sensación que tes cando ves cando conectas, por exemplo, co canal 24 horas de calquera reality, ¿no? Que podes ver a calquera hora do día, pero só temos un espacio máis ou menos convencional que é o da duración dunha obra de teatro. Para! Para que te acompañes de ter as mans quietas. En toda esta adaptación que fixemos, ademais do propio tratamento do corpo, logo vou que enfrentarse a toda outra serie de elementos, non? Pois cuestións como o tratamento do texto. Se sabes xa que facer a que ven tanta consulta. Eu non consulto, informo. Pois entón fora. Bueno, houve que facer un equilibrio, non? Entre ese galego que podía estar aínda latente e presente na obra original e o galego que falamos hoxe, e tamén para transformar toda a outra parte da obra e aproximala ao galego de hoxe en día. Mira como o coitelo asoma o seu gume. Ten lume de chispa. E ti, tan nova, que vas facer neste val de lágrimas? Ai, Simoniña. Divinas Palabras, de alguna maneira, tamén é unha obra, digamos, de transición dentro do que podería ser a trayectoria de Valle Inclán, recolle moito do que era o teatro anterior e anuncia moito do teatro que el vai escribir inmediatamente despois de Divinas Palabras, e non perde o seu carácter simbolista. Entón, bueno, creo que tamén é un achegamento a partir de símbolos, pero de símbolos contemporáneos. A ver, Laureano, queres estas pastillas? Pensei en que tiña que ser un espacio espía, un espacio no que dira a sensación que detrás desas paredes están cámaras vixiando. Por eso hai moitas esferas de metacrilato, hai espellos que poden dar esa sensación á xente que vai a ver. Faltarían 100.000 euros. 100.000 euros? Faltan. O que facemos ao mesmo tempo é aquel mundo que Valle Inclán escolleu para situar a súa historia, que é ese mundo da aldea de principios do século XX. Nos o que facemos é trasladalo ao que nos parece que se correspondería hoxe en día con aquel espazo que podería representar as aldeas, non? Ese microcosmos, esos microuniversos, os microcosmos moi pechados, e onde as relacións entre os que conviven ali tamén están moi viciadas. Para nós agora estarían trasladados ao mundo dun plató de televisión, onde durante un tempo extenso, digamos, convive ali pechados nun espazo un grupo reducido de persoas. Os temas que hai na obra e que realmente son os que máis nos interesaron, bueno, teñen que ver con isto da avaricia, da luxuria e da morte, non? Por un lado está todo o tema da explotación do outro ser humano, da explotación dun menor, da explotación dun fillo, da explotación dun sobrinho, dun veciño, non? Que está tan presente na obra e que para nós vai ocupar un lugar central, non? É como trasladalo desde ese grotesco monstruoso que se plantexa en Divinas Palabras, como trasladalo ao mundo de hoxe, non? Entón está moi alixeirado no sentido de que non utilizamos o grotesco para caracterizalo, sino que vamos ao lado contrario, non? Como o resto da obra, pois tratar de revestila de un naturalismo radical. Entón a xente con este vídeo sabe que é dun reality. Que pensa que é dun reality. O rollo é que creo que a xente cree que é en serio. Eso é o peor. Bueno, proba este.
Foi un traballo curioso porque, bueno, non me pasará ata agora, sempre intentas buscar o bello, non? Tecidos que senten ben, colores que senten ben, e aquí foi un pouco todo a inversa. Buscamos telas malas, que senten mal, que teñan vellos feos, que fan arrugas feas, mezclas de colores, un pouco para remarcar todo ese feísmo que nada encaixa con nada. Como cheguedes á porta do abogado, aínda vos enredades máis. Estamos aquí preparando os tatus de Tatula e ensinándolle ás actrices como os teñen que colocar. É un traballo bastante moi pensado, moi elaborado, pero a vista do espectador moi natural e parece moi sencillo. Tiñamos que conseguir, dentro da naturalidade e das características dos actores, un personaxe, pero sempre partindo da realidade. Simplificamos moitísimo, que é algo que é moi importante na maquillaxe. A maquillaxe non é só maquillar, e moitas veces é desmaquillar. Pois mete aí a noite a ver como queda. Estamos traballando con soportes de LED que, bueno, con esa iluminación para teatro nunca traballara, sempre traballei con tungsteno e é un pouco diferente e, bueno, fomos enfrontando a dificultades que nos foron xurdindo, pero, bueno, penso que o resultado final quedou bastante ben. Tes algo que me contar, Pedro? O traballo de espazo sonoro e de música para Divinas Palabras Revolution ten que ver co mundo audiovisual. A unha a luz da lúa, as dúas a luz do sol. É unha produción que podería ser David Lynchiano ou algo así e que, bueno, que é o momento da escena oitava, que é a escena do macho cabrío, a ensoñación de Marigaila, que aí o que se fixo foi unha composición original co texto co texto do libreto, vaya, pero digamos que a música é original. O sea, aquí sí que con esto é fundamental esta posición e esta. Jesús tiña unha idea clara na cabeza, era trasladar o meu eido, que son os programas de televisión, a unha obra de teatro con actores profesionais, dirixidos por Jesús, poder montalos, poder darlle forma, ter tempo para traballar con eles, pois había que buscar solucionar certas cousas nas que estamos implicados varias persoas, Pablo, Felipe, Semi e eu, un traballo complexo e que, bueno, eu estou moi contento co que se está facendo e co resultado final. Sí, ben, eu o único que non sei como queda que ti fagas eso. Sí, me parece moi ben. Entonces, bueno, vale, estás aí, vale. Son personaxes que funcionan con inconsciencia dos seus actos, é dicir, que poden ter hasta un punto cómico, ¿no? Un punto de patetismo, de comicidade, se o extraemos, o que están facendo pode mesmo resultar divertido, e o que están facendo nos tratamos de expresalo así, con moita espontaneidade, inconsciencia e hasta con certa comicidade, pero no conxunto, esta comicidade, digamos, ten que chocar coa dureza e, digamos, a gravidade das accións e dos actos que están cometendo a vista de todos, e non só do espectador que está dentro da sala, sino que neste caso, ademais, como está todo sendo grabado por un sistema de cámaras de vigilancia, pois se supón que, ademais, eso está presenciando calquera outra persoa que estivera conectada, o que aumenta, digamos, a gravidade das accións que vemos diante de nós. Entón, creo que o empaquetado final pois debe moverse dentro desta lixeireza coa que nos aproximamos a través dos personaxes e a dureza da situación de conxunto que tratamos de crear. Fora! Non gravedes!